Ademais, dous equipos que queren estar aí arriba, que, bueno, son puxantes, o Pontevedra non comezou demasiado ben, pero con estas dúas vitorias consecutivas xa se vai achegando a zona media da clasificación. Aí está o saúdo entre os dous adestradores, entre Tene e Luisito. Que partido viches, Mosqui? Pois, a verdade é que un partido moi disputado, uns primeiros minutos que empezou ben o Pontevedra, despois foi collendo o tono do partido o Racing, como se ve agora nas xogadas. Dame a sensación de que os equipos puderon correr, non querían arriscar no medio campo, pero puderon correr nas contras, e aí o Pontevedra estuvo mellor que o Racing. Aí vimos un par de oportunidades de Fran Sota, que segue o xogador no que está confiando Aira, malia non ser un dianteiro, perdón, este fallo xa o tiven moitas veces ao longo destes anos. Tena está confiando en Fran Sota como a súa referencia en ataque. E aquí estamos vendo as respostas do Pontevedra. Bueno, un partido que foi de toma e daca, que estivo ben xogado por ambos os dous equipos, onde eu creo que os dous equipos teñen esa presión. O Racing de Ferrol perdera o último encontro xogado na casa, perdera por 0-1, o Pontevedra ainda non conseguira gañar ningún partido fora. Que son dous equipos que están moi obrigados, non digámoslo así. Non quero dicir eu que estean obrigados a xogar o playoff sí ou sí, pero... Esa foi unha gran oportunidade de Pablo Rey, un paradón de Edu, e despois a resposta do Pontevedra no treito inicial da segunda metade. Primeiro con ese balón sobre a área que rexeita Ian Mackay, e despois coa xogada do primeiro gol, que curiosamente, eu creo que a comente Mosqui, é un córner a favor do Racing, que supón unha contra, vexan con que superioridade de dous xogadores do Pontevedra. Culmina Alex. Pois nada, normalmente é un erro nas vigilancias ofensivas, porque un córner que sacas a favor e hai xente que está por detrás da pelota, que non está intervindo directamente na xogada, e hai un erro aí, non? Que hai que facer aquí, Mosqui? Bueno, meter máis xogadores atrás, curtar o primeiro pase... Tes varias fórmulas, non? Primeiro o balance defensivo, se ves que tes problemas continuados, pois tens que ter máis xente que eles aí atrás. E despois, bueno, aí había unha oportunidade de facer unha falta, non se fixo, e despois hai unha superioridade do Pontevedra que é normal que acabe en gol, non? Aí vimos Adri León mancado, tivo que entrar no seu lugar Víctor Monjil, que non puido ter unha mellor entrada no partido. Antes vimos ese centro de Adrián Armental, chapado por Edu, moi seguro ao longo de todo o partido, e despois levaba 5 minutos no campo Monjil cando fixo o 0-2, a saída dunha falta, ese remate de cabeza. Moi parecido ao que vimos de Raúl García do Athletic de Bilbao. Totalmente só no segundo. Gran centro. Aquí o Pontevedra si ten un xogador diferencial na categoría como é Prosi, que é un xogador a balón parado que pega moi ben. E despois tentouno, isto tamén hai que subliñalo, tentouno ata o final o Racing de Ferrol. Lanzamento de Fran Sota, chapado por Edu, e cando parecía que o equipo xa ia baixar os brazos, chegou esta xogada cun penalti clarísimo, xogador de ataque que defende... Sí, porque a máis é unha xogada que non levaba maior perigo. Estaba Jacobo Trigo, ex do Pontevedra, o penalti que comete Prosi, transforma Pablo Rey, e polo menos quedou emoción pro tempo engadido. Sí, porque era o minuto 90, bueno, ainda quedaban 3 minutos, que foi o que decidiu aumentar o colexiado, pero sen tempo. Sí, ao final, 1-2, esa vitoria para o Pontevedra. El partido lo perdemos nosotros por nuestros errores individuales y como equipo, sobre todo porque, bueno, ya conocíamos al rival, si algo sabíamos del Pontevedra, sobre todo, es que en ataque posicional no nos iba a hacer daño. Las vigilancias han sido horrorosas en ese aspecto, el equipo... si algo sabía era que ahí nos podía hacer daño el Pontevedra, porque cuando está con espacio tiene jugadores rápidos, y el segundo gol es otro error grave porque es una falta lateral sin ningún peligro, lejana, y bueno, y hay un fallo de marca claro. Me gustan equipos competitivos y equipos que tengan intensidad y equipos que tengan carácter. Creo que eso es lo que me preocupa, lo que tengo que trabajar, y no puede ser que seamos tan blandos. Gañar aquí non é doado para nadie, para nós tampouco foi, a pesar de ir gañando 0-2. Eu creo que foi un partido super disputado. Esa clasificación eu xa non a vexo nada, xa non miro nin pela, porque cada vez que a vexo, pois creo que me poño máis pequeno do que son. Agora temos 7 puntos nada máis, é que é así, eu non miro a clasificación, porque o único que miro é que o equipo
cree no que facemos. Evidentemente, alégrome porque me trouxe aquí, e pola presidenta, porque demostrou que, sobre todo, é unha muller coherente que sabe, ela sabe o que eu lle quero, sei o que ela me quere a min, sei o que me quere Roberta, sei o que me quere o Consello de Administración, e evidentemente tiño moi fácil, porque eu xa digo sempre tiño moi fácil. A mí non fai falta que nadie me vote, porque eu dixenlle que non tiña ningún inconveniente, que eu perdonaba de todos os cartos.